Os veciños da Pobra terán a oportunidade de valorar os servizos da Praza de Abastos a través dunha enquisa que vén de poñer en marcha a Concellería de Promoción Económica. Mediante este cuestionario, que se pode realizar de xeito físico no propio mercado e diversos establecementos comerciais ou en liña escaneando un código QR, os usuarios poderán facer as súas achegas. A enquisa vamos a realizala entre toda a veciñanza, aqueles que queran participar. Vai haber un punto para cubrila aquí no que é na Praza de Abastos, pero tamén vamos repartilas por outros negocios, como pode ser perruquerías, comercios que tamén están interesados en que ali estea e algún da sector da hostelería. Tamén se vai facer non só de maneira física, senón tamén de maneira online. Temos ali un código QR donde se pode fotografiar ese código QR e acceder a ese tipo de enquisa. A enquisa non só tamén nos vai a dar datos sobre o que a xente vota en falta ou valora positivamente da Praza de Abastos, senón tamén que perfil sociodemográfico é tanto da persoa que ven a comprar habitualmente como dos que non veñan a comprar. Unha vez concluído o prazo de presentación de enquisas, analizaránse os resultados para adoptar as medidas oportunas que permitan dinamizar a actividade da praza e ofrecer un mellor servizo aos compradores. Vai estar unha semana a enquisa para ir para que toda a xente vaya deixándonos as súas opinións e as súas inquedanzas. A partir de aí extraeremos unha serie de conclusións que despois nos van a axudar a trazar un pouco todas as accións que se queren levar a cabo. Os interesados en participar poden cubrir a enquisa ata o vindeiro mércores.